Xa está aquí a nova edición do Congreso Concellos 2030, o 2 e o 3 de outubro no Museo Vermund en Vigo. Reserva a túa praza. No Congreso Concellos 2030 compartiremos solucións reais para ter unha Galicia máis sostible. Ciclo da auga, xestións de residuos e mobilidade urbana. 3 piares, unha visión común. Transformar as nosas vilas. Veremos exemplos reais de boas prácticas en concellos galegos, iniciativas que xa están a transformar o día a día da cidadanía. Un encontro entre administracións locais e empresas para avanzar xuntas cara ao 2030. Concellos 2030. Sustentabilidade con feitos. Máis información en www.concellos2030.gal.